me quis agarrarme, has de volverse, me quis, has de saber que somos distintas las que comezamos, todo o que fixemos o que renunciamos. Como elixir entre a savia e o veleno, se aínda non coñecemos a forma de todas as voces que teremos. Pensa como fórmula do capital, pídeme feito 2 veces mal. Queremos mudar a voz e a pelaxe, achar as medidas para un novo traxe. Baixo saio froito co que sementar, só queda hibernarse e achar as medidas para un novo traxe. Para un novo traxe, achar as medidas para un novo traxe. Xa, mo dicía mamá, te chega tarde que mellor que non chega. Achar as medidas para un novo traxe. Para un novo traxe, mellor que non traiga. Que logo verme na feita man, seremos sempre o lugar. Dime que non vaya, que xa vou. Xa teño pensado billete dourado, a guerra ainda non chegou. Dime que non vaya, que xa vou. Xa teño pensado billete dourado, a guerra ainda non chegou. Dime que non vaya, que xa vou. Que xa vou, que xa vou. Benvidas, benvidos a todo o mundo ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Moi boas noites a todo o mundo, uns máis aquí no Bar da Cantina, despois dese viaxe express a terras Canarias, a terras de Tenerife. Hubo derrota nas illas, hubo derrota tamén a semana pasada no derbi ourensán, que non puidemos comentar por uns problemas, digamos, de axenda, pero bueno, fallamos a semana pasada, pero aquí estamos. Boas noites, Milito, como estamos? Que tal? Moi boa noite, Darío. Hoxe estamos un pa un, non? Adiante da nosa xente, dos nosos espectadores. Como ben dís, non? A semana pasada, bueno, pues, por motivos varios non pudemos cuadrar para poder facer o programa, pero bueno, xe estamos con vos. Estamos así nun formato máis, como diría o gran Carlos de Inglaterra, máis sashimi, non? Bueno, pois dándolle duro, cargando pilas como o propio Arenteiro, bueno, pois con moitas ganas de facer o programa e darlle duro. Así que nada, un Arenteiro, Darío. Bueno, se me vas preguntar por o titular, pois diríache que a illa pois alberga un raíño de esperanza. Exactamente. Eu a verdad que non pensara nun titular, pero acaba de me ocurrir ahora un directo. Topamos unha monda de plátano, pero o importante é acabar a carreira. Moi ben, sí, señor. Claro que sí. Claro que sí. Pois nada, arrancamos derrota, dois análisis da derrota en Tenerife, 1-0.
E nada, vamos falar entonces do que pasou nese partido de sábado á tarde, partido eh, poderíase dicir histórico, non? Creo que se non me falla a memoria, bueno, a memoria, os datos, non hai cousas de memoria. A primeira vez que o Arenteiro xoga ali pode ser Milito, nas illas. Sí, bueno, o sea, en Tenerife dabo fe que sí, penso que nas illas creo que tamén. Non sei se ao mellor hubo algún enfrentamento copeiro, creo que non, porque daquelas a Copa xogábase tamén como se xogara, de feito en forma máis preta, non, máis cercana, pero creo que non, creo que era a primeira vez que, por lo menos un partido oficial que visitaba a illa o Arenteiro. Bueno, pois vamos falar entonces dese partido histórico en Tenerife do Arenteiro, ese Tenerife 1, Arenteiro 0. Pois vamos a falar alá desa derrota. Milito, que nos contas? Ti que estuveches por alá, seguro que viches ben de cerca as sensacións e o partido. Bueno, pues sí, bueno, primeiro de todo, disculpade que se me vea así un pouquiño na penumbra, pero tuve aí un problema co portátil, e, bueno, tuve que facer aí como de última hora un invento para poder conectar, e nada, a verdade que, bueno, unha experiencia moi bonita, non? Viaxar co teu equipo a Illas Canarias, aparte, bueno, evidentemente, pois, a situación pois, do equipo pois, non chama tanto para que a xente se desplace, pero a verdade é que me sorprendeu, hoxe, por exemplo, a mañá no avión de volta viñan pois, tranquilamente 10, 15 persoas que foron un encontro e ali, pois, quizáis en total, ao mellor algunha máis desperdigada, pero todas 30 persoas podía haber de Club Deportivo Arenteiro, así que, bueno, parabéns a toda esa xente que viaxa co equipo, que primeiro de todo fai ese esforzo, non, por seguir o equipo, e que eso seguro que é unha boa chamada por rapaces para vindeiros encontros. Eso, por suposto, pois quería destacar. En canto ao partido, pois bueno, a verdade é que todos nos quedamos un poquinho sorprendidos con esa alineación, moito troco, despois poñeremos algún clip da rola de prensa de Jorge, comentarémoslo, porque deixou cousas bastante interesantes no meu modo de ver. E no tocante ao partido, pois eso, entrou o Alvin, primeira titularidade en Liga do porteiro, o sea, do rapaz procedente do Leganés, e tamén entrou a Dilson nese, moitas veces en defensa incrustabas aí, non, de medio centro, e Brais Val pasaba a ser central en balance defensivo, marcando unha liña de 5, e despois en ataque estaba máis solto, non, como case ese media punta ou ese incluso segundo punta. Despois, pois, tamén eso, a verdade é que nos sorprendeu, tamén entrou William de Camargo, non, nesa banda esquerda, un William de Camargo que na primeira parte, bueno, creo que como un pouco todo o equipo estaba un pouquiño como cohibido, ainda que creo que a salida do partido dos 10, 15 primeiros minutos do Arenteiro foi bastante boa, non? Ben plantado, incluso chegando á área contraria nese disparo de Mingo, onde ten unha oportunidade aí para facer o gol. E bueno, sí que é certo que tras ese primeiro inicio de encontro, pois o Tenerife sentouse un poquinho máis, creo que entendeu mellor o que necesitaba o equipo tinerfeño para facerlle dano ao Arenteiro,
Ainda que sí que ben é certo que non xerou unha gran cantidade de ocasións. Eu recordo un par de paradas de Alvin, sobre todo esa segunda, non, a un centro lateral do Tenerife, non sei se é Enrique Gallego ou de Miguel o que chega a apuntar ese balón e salva ben aí Alvin, pero salvo iso o Arenteiro estuvo bastante fiable en defensa. Sí que é certo que non tiña o balón nesa última media hora da primeira parte, pero creo que estaba sendo bastante efectivo en defensa. E, bueno, como noutros partidos da tempada, chegou ese gol, ese primeiro gol, nunha acción a balón parado, nese córner, onde peitea o balón Enrique Gallego e Fabricio fai o 1-0 de cabeza tras esa peinada. O cuarto árbitro vai revisa a xogada, recordemos que os cuartos colexiados sempre revisan todos os goles, e este quen chama, non é o Arenteiro quen reclama a posible falta sobre o Mingo nesa peiteada que falábamos de Enrique Gallego. Sí que é certo que saca un pouco o brazo, pero quizáis non sexa suficiente para pitar falta, e creo que aquí o árbitro penso que acerta, a verdade, porque tampouco se ve moi cara nas cámaras. E, bueno, outro gol máis que parecía psicolóxico, que ao millor facía que o equipo se pudera ver abaixo, non? Que ao millor o Tenerife tras ese gol pudiese abrir a lata cos nervios do Arenteiro, pero, bueno, chega o descanso, sale a segunda metade o Arenteiro con outra, non sei como chamalo, non sei, con outras sensacións, con outro ritmo. Sí que é certo que adianta un poquinho posicións, vai un pouco máis arriba, chega mellor a presión, rouba algún balón máis, non? Creo que o Tenerife está moi errático, ainda que sí que é certo que despois ten aí un par de ocasións bastante claras, sobre todo aí nun pase da morte, que hai un par de xogadores do Tenerife que non acertan a rematar, pero creo que o Arenteiro plántase ben no encontro. Sí que é certo que en tres cuartos lle costou moito xerar ocasións, pero a verdade é que as sensacións foron boas. Xogadores como eso, o mencionado William de Camargo, de un pasiño adiante, vimos unha versión que non vimos en toda a tempada dele, a verdade que con personalidade, querendo os balóns, provocando faltas, eliminando rivais. Hai unha ocasión que inicia el, dá un pase a Mingo que o dobla, bueno, chega aí no pase da morte un defensa do Tenerife, corta e incluso casi a mete en propia porta, e a verdade que creo que hai certos mimbres de esperanza. E, bueno, aí hasta o final do partido, o Arenteiro intentouno e tuvo a ocasión máis clara nun centro dos bastante que colocou tanto Diego Moreno por un lado como Alfa cando entra na segunda polo outro. O gran Lucalor, que nos últimos minutos xogou como ex defensa do Barcelona, cando Alex Sanco, non? Cando os partidos estaban complicados e iba ser o central para arriba, pois fixo o mesmo Lucalor, tamén noutra peiteada, chegou o balón a Mingo, e creo que era un balón, non? Para atacar de primeiras e intentar rematalo e mandalo a guardar, en ese control perdeu toda a ventaxa e, bueno, de feito, o defensor do Tenerife chega antes e falle falta a Mingo, e ainda por cima de cartón amarelo. Tuvo aí a ocasión de empatar o partido inteiro, non puido ser, bueno, 1-0, pero creo que sensacións bastante positivas, Darío, no balance, no cómputo xeral, de onde vimos no escenario que era e contra quen era. Sí, un pouco o que dis tú, non? Creo que a priori era un partido moi complicado para Enteiro, xogas contra o líder, un Tenerife que está asoballando nesta primeira ref, e que chegas cun equipo pois en plena construción, cun adestrador novo que todavía está, digamos, enseñando as súas tácticas e a súa forma de traballar o equipo. O equipo ven dunha dinámica malísima, creo que estaban todos os mimbres para salir dali pois seguramente goleado, non? É que penso que o equipo deu unha das mellores imaxes da temporada. Creo que a afición marchou bastante satisfeita co equipo. Ben é certo que non hubo ocasións clarísimas de gol, salvo esa de Mingo que se me ven así a cabeza que esa hai que metela, unha ocasión clarísima, pero fora deso non hubo, digamos, unha cantidade enorme de disparos a porta, pero creo que o equipo deu a cara, creo que
que competiu moi ben contra o líder da categoría e que se o Arenteiro chega a marchar de Tenerife cun empate tampouco pasaría nada. Pois sí, estou bastante de acordo, Darío, no que dis. Creo que a sensación entre toda a xente do Arenteiro era un pouco a mesma. Bueno, despois do partido, falando, encontrei-me con xente pola noite tamén do Arenteiro. Bueno, creo que era todo un pouquiño as mesmas sensacións tiñamos. Se che parece, vamos ir polo primeiro dos clips, donde preguntábamos dentro do bar da cantina a Jorge Cuesta se quizáis, vendo un pouco o que pasou na segunda parte, se o millor do Arenteiro nesa primeira, quizáis, non que lle falta a ambición, pero sí como que o millor non terminou de creelo. E isto era un pouco que nos decía o adestrador do Arenteiro, tamén apoiado tamén, destacábamos a actuación de William de Camargo, e estas eran as verbas de Jorge Cuesta. Vamos a ver. Ahora. No cogías el lateral arriba alto, el hacia la línea no corría, entonces al final defendíamos con 4 jugadores y medio de ellos a hacer falta 6 nuestros. Entonces al final no es que no te lo creas, repito, porque creo que fuimos capaces de hacer una situación de robar cuando estaban bien posicionados y lanzar a Dilson, lanzar a mí. Pues estás escuchando, Darío. Si hubiéramos estado mejor colocados y mejor posicionados, hubiéramos hecho más daño y la sensación de que íbamos creciendo mucho antes en el partido. Y luego pues me alegro también pues, la pregunta por William, porque bueno, repito, esto ya no es ni de unos, ni de otros, ni de tal, es de todos y necesitamos enchufar a la mayor gente posible y que todo el mundo esté viendo que gente que no estaba contando pues da un paso hacia adelante, creo que es lo más importante que podemos llevar nosotros. Pois non sei que che pareceron esas verbas, Darío. Ahora que o teña mutado. Pois moi acertadas as verbas do míster, fora de, digamos, do contido, un gustazo poder escoitar como, vou repetir, un tío tan normal como o Jorge Cuesta, que estábamos mal. Sí, a verdade que, bueno, el fala que máis que de falta de crelo era un pouco que creía que estaba o equipo mal posicionado, non? Que non chegaba ben a presión, que os extremos estaban moi afundidos tamén nesa primeira parte, que claro, non conseguían salir, salvo neses primeiros 15 minutos, que sí que con Mingo, con Adilson, conseguiron o mellor lanzar algunha contra, e tamén eso, destacando o papel de William de Camargo, que a verdade que, bueno, moitas veces aquí, pois xa sabemos que nos decimos o que vemos, como outras veces decimos que o que pasa, que bueno, sí que é certo que non sei con quen o comentaba eu, é un xogador que, bueno, evidentemente non lle podes pedir moito en parcela defensiva, ainda que sí que houve momentos, sobre todo na segunda parte, onde se sacrificou bastante, pero sí que é certo que nesa segunda viuse outro William de Camargo, máis enchufado, con máis confianza, elevando o peso do equipo, e a verdade que, bueno, este un pouco William de Camargo que o mellor necesitamos para que isto vaya a flote, non, Darío? Sí, se conseguiramos recuperar, ainda que sea un mínimo, a William de Camargo e poder aproveitar a súa calidad, pois sería prácticamente un dos aspectos claves que pasarían para a permanencia, non? Como dixo ti, aparte a mí sorprendeume esa faceta de querer botarse o equipo a espalda, non? Eu na xogada seguía o individualmente digamos, ca vista, caía a medio centro, iba o balón para a dereita, caía a banda dereita, caía a banda izquierda, todo o rato pedindo o balón, dando indicacións, non sei, como que ese xogador que se quere botar o equipo a espalda e que se fai falta, pois bascula para a banda dereita, a banda izquierda na salida de balón para dar ese apoio que necesita o equipo. El sabe perfectamente da calidad que ten e creo que pouco a pouco estáse encontrando cómodo no campo e ojalá poidamos rescatar esa perla que tiñamos aí no equipo. Pois sí, a verdade que sí. Tamén Cuella tamén estuvo moi participativo, pero quizás non tan acertado como William, pero vai ser fundamental, non? Que vayamos recuperando eses extremos, que os vayamos enchufando, non, no equipo, porque
eso, coa recuperación de Ferreiro, pois faixe afrontar estes vindeiros 3 partidos que son bastante importantes, os que quedan daqui a final de ano, e que son claves, me parece a min. E bueno, podemos ir xa co segundo clip, non? Se o tes por aí a mau, onde Cuesta se lle pregunta polo tema que a todos nos sorprendeu, non? Esa suplencia de Diego García, capitán do Arenteiro, en detrimento de Alvin, e falaba desto, falaba un pouco por esa decisión e maila de os outros xogadores, non? A súa resposta para xustificar, non? Un pouco estes trocos outro día en Tenerife. Sí, vamos poner o vídeo. Bien, yo creo que salvo un poco que se les ocurrió ahí una bola, pues el resto del partido pues sí que transmite mucha seguridad. No es fácil para un chico tan joven que encima viene de tiempo sin jugar hacer el partido que hace hoy. Y bueno, el motivo del portero que te lo preguntáis es un motivo de todo el mundo. Hemos hecho de nuevo 3-4 cambios, ha jugado gente que no está jugando habitualmente, somos 20 y muchos en plantilla y hemos venido con 18, necesito recuperar lo antes posible a toda la gente que pueda, necesito que los jugadores crean que cualquiera puede jugar en cualquier momento y por eso decidimos pues hoy a Dilson que apenas estaba contando, Moya debuta hoy, el portero debuta hoy, porque bueno, que lo más importante, repito, o sea, la situación en la que estamos, necesito de todos y que la gente crea que estamos capacitados para competir aquí, que la gente crea que puede entrar en cualquier momento, creo que es lo más importante que puede tener un entrenador y un grupo humano en este caso. Entonces, las decisiones van más por ahí que otra cosa. Aí están. Bueno, pois aí estaban. É un pouco, non, o que comentábamos, non, que a súa intención, pois, é a ter a todo o equipo enchufados, non, unha plantilla de 20 e tantos xogadores, a que outro día só puderon viaxar 18, e que cree que son necesarios todo o bloque de xogadores para poder lograr o obxectivo e que teñen que sumar todos desde xa, non? E que se sintan importantes tamén, non? Que non decaiga os brazos, de que pasen as xornadas, de que non teñas minutos, non? E que eso mellor poida ir eliminando quizáis competencia, non? Na plantilla en calidade ao mellor de adestamentos, non? Que é tan importante. E bueno, creo que así o xustificaba, non? Esas decisións técnicas, tanto na portería como noutras posicións, non, Darío? Sí, supoño que será, bueno, un pouco que de Jorge non quere darlle oportunidade a todo o mundo, que todo o mundo, unha frase que dicía, se sinta que ten oportunidade de entrar, creo que a mensaxe máis clara imposible con ese partido de Alvin, que eu, non sei, non recordo un caso similar, xa non no Arenteiro, senón incluso en outros equipos, non? Con un xogador tan titular como suelen ser os porteiros, pero neste caso Diego García, que le va sendo titular prácticamente indiscutible desde que chegou, no segundo partido perde esa titularidade e veremos a ver que pasa con esa posición. Diego García sabemos que era un xogador importante xa non só baixo os paus, senón na salida do balón do Arenteiro. Veremos que pasa. Non sei como viches tú a Alvin. Eu creo que nos primeiros minutos, sobre todo nos balóns por alto, en algún balón que tuvo que atallar, que se escapou, non sei se foi un ou dúas veces, pero pouco a pouco no partido veo a sensación de que empezou a coller confianza e despois moi seguro. Sí, eu vino bastante seguro, salvo esa acción que comentas, que tamén comentou Jorge en roda de prensa, é unha acción que hasta en 3 veces, non sei, tamén está aí un momento molestado, non sei se é un dos centrais ou Brais Val, ahora non me lembro de memoria, pero sí que é certo que hasta en 3 veces se lle escapa o balón, eu estaba ali sufrindo nesa xogada, non o podes saber tú ben, en ese momento íbamos 0-0, e sí que é certo, pero salvo eso, a verdade é que me deu bastante confianza. Evidentemente, cos pés non é Diego García, cada vez que evidentemente recibira algún balón, case todas iban de primeira, non? Esmagadas, por así decirlo, pero evidentemente, bueno, xogadores ou porteiros como Diego García cos pés moi poucos na categoría ou por non decir case ningún. Pero a verdade é que o vin ben e veremos se é unha cousa momentánea ou algo que se prolonga no tempo. Veremoslo o próximo domingo.
Exactamente, ten un debate curioso na portería. Pois, A ver que nos conta a xente do chat, que vaya comentando aí o que pensa que sobre o tema da porta. case se podía facer unha porra, que pensa a xente, se seguirá Alvin na portería o fin de semana ou volverá Diego García baixo pavos. Exactamente. E bueno, por último, vimos poñer un clip moi cortiño, o último desa rolda de prensa de Jorge Cuesta, onde un pouco falaba das valoracións e do que este partido supón cara ao futuro, non? Vamos a ver. Todos. Ostras, mi segundo partido en este caso, cuando en el primero pues no estuvimos bien, sobre todo creo que al menos ahora creemos que, o volvemos a creer que podemos competir contra cualquier equipo, que es más importante en este caso. Pois efectivamente, como dicía o míster, creo que o máis importante é esa sensación, non, que deu o equipo que pode competir con calquera da categoría. Se lle compites así na súa casa, un equipo como o Tenerife, un recén descendido de segunda división, clásico e un grande do fútbol nacional, pois creo que debería ser capaz de competir de calquera outro equipo da categoría. Sí, ao final o mensaxe é clara, non? É o de salir reforzados, non? Ao final é unha derrota, evidentemente non sumas, pero ás veces das derrotas construense cousas moi positivas empezase a armar os equipos. Eu te diría a verdade que defensivamente o equipo non me disgustou. Creo que Eliseo, ese central que vimos lento en pretemporada, nese primeiro día en Guecho, non? Donde a verdade que tivo unha actuación bastante frouxa, creo que evolucionou moi ben, que dende que lle deu a confianza a Jorge xa o día do Ourense, creo que en 2 partidos me parece que se gañou totalmente de momento a titularidade. Luca, que decir de Luca, que me parece un espectáculo, o que fai nos últimos 10 minutos índose para arriba, xogando incluso de extremo esquerdo, peinando balóns, faxándose cos centrales, bueno, é unha cousa de absolutos tolos. Bueno, pois, creo que volvo a repetir, dentro do que foi a derrota, hai brotes verdes, nunca millor dito, para poder confiar neste equipo, aínda que a situación sexa complicada. Pero bueno, ahora volve Jaffer a próxima semana, volve David Ferreiro, sobre todo, hai que ir recuperando eses xogadores, intentando minimizar as baixas en cada partido, e xa che digo, dos próximos 3 partidos, sobre todo os 2 da casa, o no Tolalín tamén, pero sobre todo os 2 da casa, son capitais. Efectivamente. Pois nada, se non ten nada máis que comentar, podemos pasar ás notas, Melito, que che parece? Home, podeche comentar que tal o pasei por Tenerife, pero eso, cunha caña por diante, falamos eu sen problema. Eso xa me comentarás, que seguro que hai algunha cousa que non se pode dicir aquí en antena. Só hai que decir que hoxe ás 5 da mañá salín do aloxamento onde estaba hospedado facía 18 grados, cheguei a Santiago de Compostela ás 11 da mañá o termómetro marcaba 6 grados, así que imagínate un pouco o contraste eses días que pasamos por ali que nos respetou ese solciño canario e a verdade que se puido disfrutar da illa e moi ben, sen queixa algunha. Exactamente, pois alégrome, vin instantáneas polas redes sociais moi, non sei como chamarlle, claro. Moi bonitas, dixémolo aí. Bonitas e envidiosas, por outra parte, dende aquí. Comenta polo chat, Alvin titular de novo, comenta José de Óscar González dinos, na portería pode non ser tan notable, pero a rotacións en xogadores de campo para ter a xente enchufada é fundamental na miña opinión. Preguntan por aquí tamén, Milito, ya sabe lo que é un barraquito. Non o sei. Sei o que che son as papas arrugadas ou o queixo asado, pero eso non, a verdade. Non o descubrín. Tamén comenta aquí Alexito, William de Camargo hizo un partidazo, a este nivel puede dar mucho. Adelson bien con la pelota, desesperante sin ella desde mi punto de vista. Exactamente. Bueno, pois nada, vamos a dar entonces esas notas, xogador por xogador, vamos comentar un pouquiño o que foi o partido en Tenerife.
vouche pedir que me vayas ti introducindo as notas, porque algunha non estou co móvil e teño aí a chuleta e o Veña. mellor pódome despistar en algunha. Creo que empezabas ti, non? Comezabas ti con Alvin, me parece. Sí. Se non recordo mal. Déixame anotar aquí, pero penso que sí. Efectivamente, Alvin. Pois... vale, espera, xa teño aquí isto. Pois, Alvin. Dame un segundo. Voulle dar un 6,5. Gustoume digamos, a seguridade que transmitiu que según o paso do partido era unha situación complicada para ele, ao fin e ao cabo o teu debut en partido de Liga nun campo como o de Tenerife contra o líder, seguramente con dúbidas, non? No aspecto táctico do equipo, porque ao fin e ao cabo estamos con un adestrador novo, apenas levaban 15 días, non, nin 15 días con el, e ao fin e ao cabo, pois, ten que haber dúbidas, non? Nos plantexamentos. Creo que o porteiro é o primeiro que debe demostrar seguridade, a min, polo menos, no que se viu no partido, demostrou un xogador moi xoven, pero que baixo paus demostrou de momento seguridade. Veremos a ver que decide Jorge para a semana. Sí, a papeleta non era sinxela, ni moito menos. No. Vale, seguimos con Jordan, ese que son eu. Se non recordo mal, ao bo de Jordan estiven duvidando entre aprobalo raspado e suspendelo, creo que ao final me decanto polo suspenso porque, bueno, o Jordan que non estamos acostumados, dinlle un 4, antes de nada, Jordan, o Jordan que non están acostumados, o sea, nos tennos mal acostumados, non? Entonces fai que o mellor teñamos que valorar un pouco por encima, pero sí que é certo que estamos vendo un Jordan un pouco apático, non digo de desganado, ni moito menos, pero como que lle falta esa velocidade, esa frescura. Outro día, en moitas accións, Nacho Gil, a verdade que volveu no tolo, hai que decir que o dedo Tenerife un pedazo de xogador que me parece un escándalo de outra categoría, estaba bailando ca máis fea, pero a verdade que creo que son horas o millor de comezar a abrir o debate de se Alfa ou Jordan. Non sei, pero creo que o lateral ourensán agora mesmo está, quizáis diría, nun dos peores momentos. Pero bueno, agardemos que resurxa, que vaya para arriba e que volva a dar ese nivel que tanto nos ten feito gozar o poder Jordan. Así que un 4 para él e a reválida o próximo domingo co Talavera. Exactamente, espera que che poño aquí a nota, o 4, aí estamos, vou eu con Luca Lor. Pois que decir do bo de Luca Lor? Pois, como sempre, para min é un notable, polo menos é que non vi ningún partido de decir, estuvo fatal, é que se lleve un xogador que está enchufado continuamente no partido, que está ben posicionado, que ten esa salida de balón, esas subidas en ataque que a min tanto me gustan os centrais, non? Recórdame pola outra parte que me toca, bueno, non vou dicir. Podes decir. As situacións son odiosas, entonces non. A mí Militao, ibas a decir, ou? Non era Militao. Ni me refería a ese equipo. Un 7 Luca Lor. Moi ben, perfecto. Sí, a verdade é que é sensacional. O de Luca é un auténtico escándalo. Imos con Eliseo. Non, Eliseo Falcón, para min. Bueno, creo, se me corrixe 6,5, me parece que lle din a Eliseo. Correcto. Sí, non? 6,5 a Eliseo. Creo que non, evidentemente, non está ao nivel de Luca Lor, de momento, pero vin un central outra vez bastante solvente, cunha boa salida de balón, moi serio, hai que decilo, como hai que decilo, creo que baixou bastante de peso, eso creo que o estaba a notar bastante, e a verdade é que creo que
está mellorando moito, estas dúas titularidades que lle dan confianza, penso que o poden facer crecer, así con 6,5 ao Liceo, a seguir mellorando. Exactamente. Diego Moreno, a verdad que non tiña moito que comentar. Vou dar un 6 porque non me parece que fixera un mal partido, pero bueno, aprobado. Voulle dar un aprobado. Non sei, Emilio, se tens algo que comentar. Nada, creo que na segunda parte, sí que é certo que ten aí un erro moi grosero na segunda metade, nun balón que lle buscan a espalda e lle filtran por dentro, que provoca esa ocasión clara de gol, a única que ten clara o Tenerife coido na segunda parte, pero en ataque estuvo moi incisivo, meteu moito centro, nesa ocasión que comentábamos antes de Domingo, quen coloca tamén o centro. Creo, vendo repetida a xogada, onde o Arenteiro pide ese VAR, é unha acción de Diego Moreno que tira un cano, o extremo do Tenerife, creo que na laranxa, porque sí que é certo que na toma traseira vese solo como pon o codo e tal, e non parece tan lasciva, pero en directo, na imaxe da xogada, porque viene despois o partido repetido, notase ben como saca o codo arriba na frontal, na imaxe frontal me refiero, creo que estuvo preto de poder haberlo expulsado, pero bueno, son sensaciones, valoracións, o árbitro foi no ver o VAR e reafirmouse nas súas decisións, pero andou aí. Creo que está ben esos 6. Efectivamente. Bueno, pois vamos con Brais Val, Milito. Tocache ti. Creo que lle puxen un 5 a Proino, non? De Brais aprobo, pero creo que ten que dar moito máis, evidentemente. Outro día non ten un mal partido, ni moito menos. Comentábamos, non? Que nesa primeira parte, sobre todo, incrustábase como terceiro central entre os dous, entre Luca e Eliseo, e bueno, estuvo bastante ben para darlle confianza e seguridade á área do Arenteiro, pero faltame moito máis de Brais. Así que un 5 para Brais. Correcto. Toca a min. Adilson. Sí, Adilson. Perdón. Pois, mira, Complicado. Estuve dudando moito con esta nota, porque creo que eran máis complexas. Para min estaba que na primeira parte, a partir do minuto 20-30, é que estaba completamente fora de posición todo o rato, chegaba tarde a todas as accións, víalo andando, pero, o sea, eu pola sensación de que me deu, evidentemente, era un aspecto físico. O sea, comentábamoslo polo grupo de WhatsApp no minuto 30, é que xa empezaba a fazer estiramentos, ese xogador que está agotado, que chega tarde a todas as xogadas, pero porque non dá máis, porque por puro cansancio, non porque este mal colocado. Entón, tampouco sei moi ben como valorar iso, porque realmente non sei se non é un erro en sí, estar en baixa forma. Entonces, pois non sei, ao principio iba a dar un 3, despois dixen, bueno, podo dar un 4, porque ao fin e ao cabo era un aspecto físico. Mira, voulle dar un 3,5. Creo nin que para ti nin para mí. exactamente, creo que o xogador de campo, polo menos, que peor nivel deu o sábado, pero claro, eu creo que máis ben é un aspecto físico. Un xogador como el, o que se lle pide precisamente é o físico. Que un pouco... Tivo algunha de calle, algunha de area, así que defensivamente roubou algún balón. De feito, esa xogada na que me nombres da media hora, creo que un balón que rouba ele, lanza unha contra, hai un pase claro a banda a Cuellar, creo que o sea, fruto do cansancio, erra ese pase, logo costa un mundo voltar atrás cando perde, e aí foi cando eu che dixe, buf, creo que Adilson está tieso no minuto 30, a verdade é que daba esa sensación de cansancio. Entonces estou bastante de acordo, porque aínda que fixo cousas ben, un xogador ten que dar máis fondo nesta categoría e non só 30 minutos partindo do inicio, evidentemente. É precisamente o tipo de xogador que é, porque se cho fai, bueno, un extremo que o que busca é a velocidade e despois a nivel defensivo, bueno, pois, pero que precisamente é un centrocampista de contención, centrocampista físico. Entonces, bueno, veremos a ver como avanza o estado físico de Adilson e a ver se
Non quero dicir Sí, que de forma, pero a ver se igual tiña algunha molestia que se nos escapa, pero bueno, pode non ser, sei. non o sei, pero non creo, senón tampouco o mellor o podía de inicio Jorge. De todas formas, sí que é certo que cando balanceaba en defensa era medio centro, pero descolgábase moi pretiño do dianteiro de Mingo para lanzar esas contas das que falaba Jorge, como un media punta, un segundo dianteiro nas xogadas de ataque. Sí. Bastida, Milito. Bastida, creo que, se non me equivoco, un 5,5. Creo que outro día que este rapaz sempre lle, o sea, eu son un exixente con quen penso que pode dar máis. Creo que Bastida é o caso máis chamativo do plantel de Club Deportivo Alenteiro. É un rapaz que outro día deu un esforzo físico tremendo, botouse correndo os 88 minutos que durou no campo. Sí que é certo que na segunda parte colle un pouquiño máis de trato co balón, dalle máis saída ao xogo do Alenteiro, busca ben os espacios onde ten que recibir, sacaba algún balón con moita claridade, pero necesito partidos de 90 minutos máis completos deste xogador. Entón, bueno, un 5,5, pero necesita mellorar tamén. Exactamente. Pasamos ao siguiente, Cuellar, se non me equivoco, non? Toca a min, sí. Sí, creo que sí. Vamos alá. Entonces, Cuellar, voulle dar un 6, porque vemos, como comentaches antes, Milito, vimos un xogador que intentou no todo, moi activo, con moitas ganas de ser importante no partido. Ben, é certo que a execución en moitos casos non foi a mellor ou as decisións non foron as mellores, pero bueno, creo que o esforzo é innegociable. Cuellar é un xogador que sempre que sale ao campo dá o todo e intenta vaciarse. Xogador capital neste Alenteiro, me parece a min, e que ten que ir a máis tamén, pero que o que dis tú, non se garla nada e sempre o intenta unha e mil veces. Exactamente. William de Camargo, Creo que, Milito. pois nada, hoxe a William hai que darlle moi boa nota, evidentemente. Sí que é certo que na primeira parte non me gusta como a mairán de parte do equipo, sobre todo eso que dixemos, non? Dende o minuto 15, máis ou menos, pero sí que é certo que nesa segunda, pois, é o xogador do Alenteiro que máis, perdón, non che din a nota, 7,5 para William de Camargo. É o xogador que se bota o equipo a espaldas, o que falabas tú, que quere levar todos os balóns arriba, que colle o balón, que regatea, que saca faltas, que crea esa inquietude na defensa rival, non? Que ao final non é o mesmo que te chames William de Camargo e evidentemente pois que non crees ningún tipo de peligro, que non ameaces, entonces, bueno, pois como que é máis sinxelo de defenderte, pero cando estás con esa confianza, cando crees, cando seguramente estés en boas condicións físicas, como as que podían o mellor estar noutro partido en relación a outros, non sei se o mellor algo ten que ver por aí máxico que falan deses tratamentos de William, que seguro que o mellor lle están axudando, pero bueno, creo que o gran William o gallá que nos deleite con cousas como as que facía no Depor. Eu xa digo, vino outro día correndo e demais, e seguime dando a mesma sensación, cando sobre todo fai os retrocesos, pero bueno, o gallá que este sexa o nivel que manteña, este sexa o nivel que nos dé hasta a final de temporada dunha maneira regular, que vai ser moi importante que así sexa para o obxectivo do equipo. Así que nada, noraboa a William, porque outro día me parece o mellor xogador do partido, sobre todo a partir desa segunda metade. Pasamos a... espera que se me... Aquí estamos. Mingo. Vou eu. Sí. Pois, que lle damos ao bo de Mingo? Teño aquí anotado, non sei que che parece a ti, Milito, voulle dar un 6, porque incluso pensei en poñerlle un 5, porque a que falla creo que é das que non se poden perdoar. Pero... Esa acción penaliza. Sí, pero bueno, vou non deixar un 6,
Veremos a ver se temos que recuperar a mellor versión de Mingo, temos que recuperar ese olfato goleador que tuvo nas primeiras xornadas. A ver si somos quen e a ver se Jorge é quen de facelo. Pois sí, que esa acción penaliza, fai un esforzo terrible, pelexa, traballo, outro día volve por momentos que é certo que gaña moitos balóns, saca faltas, pero esa acción penaliza bastante, creo que hai que metela, creo que hai que atacarla de primeiras, pero bueno, que llevamos facer? A todo pasado, pois sempre é máis sinxelo falar. Así que nada, o seguinte de Darío, Dani González. non me acordo, Dani. Vale, creo que é meu, un 6 para o bo de Dani, porque me gustou moito, entrou no medio do campo outro día, deulle bastante claridade a ese xogo, lateralizábase moito a banda esquerda e daballe aí moita salida, buscando a William entre líneas, buscando tamén a Diego, a verdade que me gustou, quero verlo máis no medio do campo, e agardemos que sexa outro xogador que tamén crezca coa chegada de Cuesta. Exactamente. Molla. Seguro eu, espera que eu pincho aquí na imaxe. Quitamos a Dani e vamos ali con... espera, que non o teño aquí. Ahora, que se me escuadrou aquí todo. Molla, pois mira, vou dar un 5. Creo que tampouco pasaron excesivas cousas desde que perdón, desde que saliu ao campo, así que un 5, a ver se colle minutos, e como dixo Jorge, damos metido en dinámica a xogadores que estaban fora da rotación. Sí, un caso claro que debuta outro día tamén, sí que é certo que non destaca por accións, pero sí que é certo que ten aí un despexe que despexe bastante mal, que casi provoca unha contra do Tenerife, pero bueno, non se lle pode valorar moito máis por uns minutos, un 5 creo que está moi ben. Sí. Siguiente, Milito, Alfa. Alfa, creo que tamén lle puiden dar un 6, Alfa, de memoria non me acordo. Un 5, dinlle menos, bueno. 6,5. 6,5, dinlle, 6,5, vale, xa me decía poucos. Sí, gustoume, xa o falábamos antes, non, do tema con Jordan, xogou moi ben arriba, un rapaz que moi veloz, que ten que mellorar o mellor co balón nos pés, evidentemente que sí, pero que outro día percutiu bastante ben, sacou algún centro dende banda dereita, a verdade que bueno, boa inmersión na segunda parte do bo de Alfa, e nada, pois a seguir así, crecendo. Efectivamente. Paso eu entonces rapidamente a Martín Ochoa. Pois vou dar un 5,5 porque sí que é certo que non sei se eu tiña esa sensación, pero quizáis o partido pedía un pouco máis de presencia, non? Digamos, a min ten a sensación de que non sei, desde que saliu tampouco tuvo moita presencia, evidentemente saliu nos instantes que saliu, non? Pero bueno, hubo partidos que sí que se notou máis activo arriba. Evidentemente non é culpa só dese, non do equipo, a situación na que sale, digamos, o contexto no que sale. Exactamente, sí, totalmente. Sí que é certo que creo que intentou bastante, pero non lle saliu tampouco moita cousa ofensivamente. Sí. Vale, Echamos entonces, Julen John. Pechamos. Nada, Julen John, pois entra creo que no 88, doulle un SC porque, bueno, non ten trascendencia, máis que un par de balóns parados que bota, desas tantas faltas que provocou o Arenteiro, sobre todo William de Camargo, nese feito final, bueno, un SC para Julen, porque ao final en 2 minutos máis 7, 8 de desconto, pois tampouco lle deu tempo a moito máis. Exactamente. Jorge Cuesta, Milito, que aparte, como a semana pasada non tivemos programa, ainda non fixen o cambio de míster aquí. Si, non fixeches aí o cambio, bueno, pero decímolo de boquilla e xa está. O cambio agora nun segundo. Falo aí nun momentiño. Bueno, pois así vou empezando eu con Jorge Cuesta. Voulle dar un
Un 6, vou dar un 6 na liña do equipo, unha primeira parte no mellor podría ser un suspenso, evidentemente, pero bueno, ca imaxe da segunda creo que chegas todo ben, sobre todo polo escenario. Evidentemente, se firmas este partido noutro campo, pues, bueno, o mellor podría ser un aprobado, pero creo que no campo que é, aparte escoitando as palabras de Álvaro Cervera, non? Que tamén lle preguntábamos pro Arenteiro se eu veía saindo daí e decía que sí que lle veía que lle faltaba ese home que o mellor lle pudera generar 12, 13 goles e tamén un pouco o tema do balón parado, non? Que le vamos acusando, el tamén o achacaba a que este donde estaba Arenteiro e que quizás vía que lle faltaban esas cousas para o mellor poder salir dai. Entonces, bueno, eu vou lle dar un 6 a Cuesta porque é un adestrador no que confiamos moito. Creo que outro día poderemos estar máis ou menos de acordo coa alineación que fai, porque, bueno, cando había cousas que evidentemente non me gustaban, pero creo que o resultado non foi o mellor, porque nunha derrota non nos podemos quedar ali nunca co resultado, pero creo que hai motivos para esperanzarse. Sí, eu por aí van tamén os tiros, si ven 6, 6,5, porque o primeiro que demostrou ser un adestrador valiente. A min gustan os adestradores valientes que non lle temblan o pulso en facer cambios se o equipo pide. El foi valiente, máis valiente que el, que xa co primeiro troco na portería, pareceme unha mensaxe clarísima do equipo. E co debut de Moya o mesmo, que creo que o tempo lle dará razón. De momento vimos, está me gustando o seu equipo, a imaxe da Tenerife creo que é boísima. Non era un escenario nada fácil, comentábamos ao principio do programa, como viña o Arenteiro, como viña o Tenerife, o campo onde está xogando. Creo que o equipo deu a cara. Bueno, un 6 queda aí entonces para Jorge Cuesta. Pois moi ben, como din, eu non vou gastar, a verdade, estou bastante de acordo en liñas xerais no que puxeches, a verdade é que non vexo como din hoxe. Tampouco, polo chat comentábanos aquí Peña-W1D, pareceme pouca nota. Creo que isto escribiu no antes cando falábamos de Addison, creo. Creo que foi no momento que puxen eu a nota de Addison. Non o sei. Non vexo o chat. Aquí tamén o señor Zapatones escríbenos pouca é a de Jordan. Bueno, señor Zapatos, eu que queres que che diga? Non vexo o millor Jordan. Eu quero moitísimo a Jordan, bueno, é un rapaz sensacional, é un home 10, pero bueno, creo que hai que ser exigentes cos que máis queremos, creo que o nivel de Jordan é moito máis alto do que está a mostrar. Isto non é unha reprimenda ni moito menos a Jordan, non é, como se suele decir feamente, cagar por ir, pero creo que pode dar moito máis. Non o estou vendo a un nivel, tamén é certo, hai que decir que outro día tiña a parexa máis complexa de defender, pero creo que xa ven de outros partidos. Exactamente. Xa para rematar co chat, coméntanos aquí Lucy, que outro día me decía ao final do partido que cambiou o teléfono non daba comentado, non lle deixaba comentar nos directos do programa. Bueno, pois alegran saber que parece que solucionou ese problema técnico e aquí a temos polo chat nada. Pregunta por Carlos. Carlos, estuveches tú con él, non? Estuvemos con Carlos, evidentemente que sí. Todo ben co señor de Inglaterra, un crack, un fenómeno, ali estuvemos en Tenerife, nada, xa nos di. Como? Malviviendo, exactamente, malvivindo. Creo que aterrizou hoxe a tarde tamén en Inglaterra e, bueno, estamos con gañas de velo por aquí, seguro que volverá nos próximos programas e nada, pois tende aquí que seguro que nos está vendo un abrazo enorme, tanto para ti, Lucy, como para Carlos. Exactamente. Bueno, pois comentado o partido, se non ten nada máis que dicir, Melito, podemos pasar... Nada, simplemente, se queres pincha aí a clasificación e comenta, porque eu non a vou dar visto, te estou aquí intentando solucionar o tema do ordenador, que xa ves que se me ve incluso millor con este foco de pantalla.
Se tes por aí, pois, queres comentar a canto estamos, que creo... Meto a cortinilla e poñémola. Vale, perfecto, parece Si ben. darme tempo de descargala. Moi ben. Veña, pois vamos con esas novas resultados do fin de semana nas outras categorías do Arenteiro e pinchamos aí esa clasificación. Vémonos ahora en nunhos segundinhos. Por el filo de una espada se pasea una culebra. Por el filo de una espada se pasea una culebra. No tiene tanto veneno como tienes tú en la lengua. Ay, le, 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 ay, le, le, la. Ay, le, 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 le. Ay, la, la, la. Y esa que de mi marmura que mire para su casa. Y esa que de mi marmura que mire. Pois xa temos aquí pinchada a clasificación. Continuamos. Oxe, deixo a ti que te comentes. Veña, continuamos no digamos, no pozo, continuamos na última posición, 10 puntos. Pecha, digamos, pecha esa zona de descenso a Ponferradina con 16. Está no límite Osasuna B con 17 puntos, é dicir, a 7 puntos de salvación. Ganou o líder, ganou contra nós o Tenerife con 31 puntos. Anda por aí o Celta Fortuna, que tamén ganou a domicilio contra o noso próximo rival, se non me equivoco, non Milito contra o Talavera. Ganou un 2. Fasme dudar, no, contra Talavera non foi. Non foi contra Talavera. Ahora fasme dudar. No, foi en Avilés. Avilés 1, En Avilés. Celta B 2. Exactamente, Sí, perdón. Avilés 1, Avilés, Celta. Avilés. Empezou gañando Avilés e deu a volta aí o resultado Exactamente. o Celta Fortuna. Nada, o noso próximo rival sí que o Talavera, 19º, como podemos ver, o equipo que está por riba, o que perda ese partido irá para a última posición. Creo que é unha oportunidade de ouro para volver a engancharnos esa salvación, para intentar recortar puntos e evidentemente para sacarlle 3 puntos a un rival directísimo. Pois sí, totalmente. Partido de Ico Coitelo en Torlantes, ni máis ni menos. Exactamente. Bueno, non sei se queres comentar algo máis sobre a clasificación, Milito. No, solamente o que quero comentar é que me quero ver fora desa posición, nada máis. Por o resto, non teño moito máis que comentar. Exactamente. Bueno, pois nada, vamos entonces alá os resultados do resto de categorías. Pois sí, nada, vamos cos outros dous equipos seniors do que é o clube Deportivo Arenteiro. Comezamos co filial, co Arenteiro B, que despois de gañar, creo que foi 6-0 a semana pasada, non sei se me equivoco, contra o Cenlle, me parece que fora, na casa. Aí eu estivera vendo un poquinho da primeira metade, a verdade que moita superioridade do Arenteiro B. Este fin de semana iban xogar contra o Pabellón, ali en Ourense, e colleitaron un empate a 3, xa son 2 jornadas seguidas sen perder. Póñense aí en mitad de táboa, na 10ª posición, un pouquiño xa máis asentados, ainda lexos dos postos altos, pero tamén bastante lexos dos baixos. Está aí un pouquiño en terra de ninguén, a ver se dá enlazado un par de victorias consecutivas
pode ir para arriba. Pero este fin de semana ademais xogan co Viana na casa, así que, bueno, unha oportunidade aí para sumar de 3, un rival que está ahora mesmo a 3 puntos do Arenteiro por baixo deles. No referente ás nosas rapazas, iban a casa do Atlético Vilalonga B, aí a zona do Salnés, e colleitaron unha derrota por 4 goles a 1, pero, bueno, xa decimos, levan unha boa tempada, están aí tamén novenas nesa mitad de tabua, categoría nova, adaptándose pouco a pouco, collendolle aí o tino, o pulso, e nada, pa diante con todo, que seguro que o próximo día na casa se revertirá ese mal resultado, e nada, a verdad que consigan os 3 puntos o próximo fin de semana, Darío. Sí, de logo que sí. Non sei se, bueno, claro, tú non pudeche ver nada do Arenteiro B, que ademais xogaron fora este fin de semana. Non pude. Bueno, pois eso foi un pouco o que sucedeu, xa repasamos o Arenteiro, repasamos o Arenteiro B, repasamos as nosas rapazas. Exactamente, bueno, pois podemos pechar entonces o chiringo, Milito, que che parece? Me parece perfecto. Sí, fin de semana de Ponte, sábado festivo, domingo 12 da mañá en Espiñedo, Arenteiro Talavera, o luns é día festivo, ninguna excusa para non ir a Espiñedo. Hai algún rumor de que o mellor o Arenteiro pode facer aí unha promoción social, hablaremos nesta semana a ver se hai algo por aí. Foi un rumor que me chegou aí después do partido outro día en Tenerife, non sei ao final a ver en que vai quedar a cousa, ou se o deixan para un poquinho máis adiante, non o sei, pero bueno, o galla que sí, que nos gustaría a todos ver o templo outra vez cheo, partido crucial, o do domingo, como todos, pero do domingo hai que comezar xa a sumar de 3, con un rival directo, e xa para despedir, vouche dar a miña porra, vouche ir con 2-1, o domingo en Espiñedo a favor do Arenteiro. 2-0 pola miña parte, Milito. Vale, pareceme perfecto. Calquera dos dous sírveme. Efectivamente. Ojalá que así sea, recortamos 3 puntos ao Talavera e a ver se enganchamos unha boa racha que nos permita salir desos postos de ascenso. Pois claro que sí. Bueno, pois nada, moitas grazas a todo o mundo que estuvo comentando hoxe polo chat, a xente que nos escoite despois en diferido. Nada, aí quedou ese análisis da derrota en Tenerife e nada, que onde nos vemos para a semana, Milito, a parte do domingo en Espiñedo? Pois como sempre, na cantina. Hasta logo.